Segundo os últimos datos do Ministerio do Interior, notificáronse case 19.000 casos de maltrato infantil en todo o Estado. Son datos os últimos, os de 2018. Na maioría dos casos, as vítimas son rapaces varóns de entre 15 e 17 anos. Ben, pois para analizar estes e outros datos e coñecer un pouco máis que é o que provoca e cales son as consecuencias desta terrible realidade, contamos coa presenza no noso plató de Mónica Permuy. Moi bons días e benvida a este plató, directora da Fundación Meniños. Mónica, falábamos agora de algúns datos durante o programa, verán os nosos espectadores máis datos escritos nas súas pantallas, pero sabemos que é a punta do iceberg, non? Sí, o maltrato infantil sigue sendo un problema grave na nosa sociedade do século XXI. As cifras de nenos e nenas no sistema de protección, pois, contrariamente á tendencia que deberían de levar, aumentan e non disminúen, non? Neste ano, en España, no sistema de protección, os datos que saliron, que son os últimos publicados do 2018, din que houbo 49.985 nenos e nenas no sistema de protección. Isto supón casi por encima de 2.000 nenos sobre o ano anterior, entón son cifras realmente devastadoras. Estamos a falar do sistema de protección galego, pois aproximadamente hai uns 2.000 nenos que están no sistema de protección ao longo do ano. E dicíamos a punta do iceberg porque estas son os datos que temos, os contabilizados. Sí. Como noutras realidades, hai moitos outros casos que non chegan a coñecerse e a formar parte destas estatísticas. E corríxeme, canto máis pequenos son os nenos, eses menores, pois o descoñecemento é maior. Pois sí, tal e como dis, cando estamos a falar de situacións de maltrato, é dicir, de situacións de violencia, a violencia é unha especie de patrón de interacción que provoca moito ruido ao rededor, pero tamén moito ocultamento, non? Como ocorre noutros casos de violencia, como a violencia que se produce sobre as mulleres, téndese a tapar esta violencia. Cos nenos e nenas é igual, porque ademais que os nenos e nenas todavía nunha sociedade avanzada son considerados como ciudadanos de segunda, o sea, non consideramos os nenos e nenas como suxeitos activos de dereito, non, senón máis ben como suxeitos ou persoas relegadas ás persoas adultas. Entonces, os casos de maltrato, sobre todo cando son moi pequenos, son casos que se poden pasar desapercibidos, porque ademais hai unha consideración tamén de que, bueno, os nenos e nenas son un asunto das familias, e non é verdade. Os nenos e nenas, a infancia é unha responsabilidade de toda a sociedade, e teñen que estar protegidos, cobertos polas leis, é unha responsabilidade nosa, non só das súas familias, non? Entón, o considerar que o maltrato pode ser un asunto privado sobre un neno, pois leva a esta consecuencia de que seguramente sobre esas cifras hai moitos nenos e nenas que non se está visibilizando a súa situación. E cales son os máis vulnerables? Por un lado, pois acabamos de falar dos máis pequenos, pero Sí, bueno, a vulnerabilidade ten que ver sobre todo coa idade, o sea, hai que considerar que a etapa de 0 a 3 anos é unha etapa decisiva na conformación da personalidade humana, o sea, estamos a falar de que o 80% do noso cerebro confórmase nos primeiros 3 anos de vida. Estamos a falar de que hai unhas 700 conexións neuronais por segundo que se establecen. Eso é a base da nosa persona, a base da persoa adulta que seremos e da persoa maior que seremos, non? Entonces, cando o maltrato se produce nesas primeiras edades da vida, que todo o mundo considera casi que un bebé non sinte nin padece, non? Ou non percibe, non, para nada. A consideración que debemos de ter é a inversa. Canto máis pequeno é un neno, máis capacidade temos os adultos para dañalo e máis consecuencias ten ese dano. E ten unhas consecuencias ao longo de toda a vida. E precisamente ten que ver con eso, con que o seu cerebro se está formando. E o seu cerebro é a base de toda a súa actividade mental, das súas posibilidades de desenvolvemento cognitivo, social, emocional. Mónica, falábamos hai un anaco xusto antes de entrar que ese maltrato pode ser provocado pola sociedade, por institucións, pero a maior parte chega dentro da familia, desa propia familia. Hai diferenza cando é o pai ou a nai a que implementa ese maltrato? A maioría do maltrato si dáse dentro do entorno familiar, tamén
quero transmitir que a maioría do maltrato e das cifras que se visibilizan de maltrato ten que ver coa neglixencia, non con un maltrato severo e un maltrato, podemos decir, moito máis grave, non ten que ver moito ca neglixencia. Porque nesa clasificación sí que é verdade que nas cifras que manexades hai esa clasificación de maltrato leve ou grave, non? Sí, leve, moderado ou severo. Sí que se dá sobre todo por parte das figuras parentais, non? Ese o peor maltrato que se pode padecer, porque se as persoas que son as encargadas do teu cuidado, da túa protección, son as que te maltratan, o efecto sobre a bioloxía e a psicoloxía en construción dun neno ou dunha nena é moito maior, non? Non hai diferencia en canto se o maltrato produce unha figura cuidadora, é dicir, esa persoa que che debe de proporcionar amor, que normalmente é unha nai e un pai, non hai diferencias sobre o efecto nos fillos, é tremendamente grave, non? O que hai diferencia é como asimilan ese maltrato ou como se pode reflexar despois nos nenos e nas nenas. Deso falamos agora, do despois. Que porcentaxe de probabilidade hai de que logo cando sexa adulto se convirta tamén nunha persoa que maltrata? Bueno, eso é algo que a sociedade adulta neste mundo que é un pouco adultocentrista debemos de ter moi en consideración, non? Os adultos somos os mediadores da chegada ao mundo dos nenos e nenas, non? Entonces eles van a construir a súa representación do mundo nunha especie de modelado onde a figura sobre a que eles construen a interpretación do mundo son os pais e as nais, son as figuras adultas. Entonces, o que ocorre aí, se un sistema impregnado de violencia, vai ter unhas consecuencias moi graves. E ten unhas consecuencias moi graves no sentido de que os nenos e as nenas interiorizan eses roles, non? Entonces poden interiorizar o rol de víctima e o rol de perpetrador, isto é algo normal, o modelado é unha das... Ambos os dous roles, pode ser? Sí, ambos os dous roles. Tamén, hai estudios que reflexan que hai unha tendencia que en función da idade tamén e do pasado desos nenos e nenas, porque o maltrato pode ocurrir en distintas etapas da vida, pois que as nenas teñen unha tendencia máis a asumir un papel máis pasivo e se identifiquen ca víctima e os nenos se identifiquen co agresor. Non hai estudios que apuntan aí, pero tamén é verdade que se pode producir unha inversión de roles. Isto é moi grave, unha inversión de roles quere decir que, por exemplo, os nenos e as nenas podense sentir culpables nesas situacións de violencia e pasar a ter a asumir un rol máis de adulto que tampouco lles corresponde, de protección ou mellor a outras víctimas de violencia no seo do seu fogar, non? Entonces, indudablemente ten consecuencias, e ten consecuencias que se transmiten ao longo da vida. Hai que ter en conta que hai unha transmisión interxeracional destes patróns de violencia. É un patrón que se pode chegar a repetir indefinidamente nas familias. Sí, pois sí, nos normalmente coidamos como fomos cuidados. Isto quere decir que un neno ou unha nena que foi maltratado, e se foi maltratado, además, se non foi algo puntual, se foi maltratado dunha forma severa e dunha forma crónica durante a súa vida, vai a ter moitas probabilidades de repetir ese patrón de relación coas persoas, non só na súa relación cos seus fillos e fillas se os ten, senón tamén en xeral na súa interacción con outras persoas na sociedade. Entonces é un problema moi grave. Se queremos parar estes patróns de interacción violenta que se dan moito na nosa sociedade, temos que empezar a pensar na infancia, porque é aí onde se producen, onde se empezan a producir. Os últimos cambios son nenos están contabilizados xa nos casos de violencia de xénero como víctimas. Sí, claro, é algo importantísimo, é algo que non se fai poucos anos que se fai iso, pero é fundamental. O concepto de violencia, a violencia ante todo é un patrón de interacción, entón non é unha cuestión individual, é unha cuestión que se produce nun sistema de relacións, e os nenos e nenas nese sistema familiar onde se dá violencia son unhas víctimas clarísimas. Mónica, cando se dá unha notificación dun maltrato, cal é o camiño para ese neno? Que é o que pasa despois? Bueno, en Galicia existen sistemas de notificación de maltrato, ademais sistemas utilizados desde as forzas e corpos de seguridade, desde o sistema educativo, que é un sistema moi importante para detectar o maltrato. Hai que considerar que os nenos e nenas pasan moitas horas no sistema educativo e tamén desde o sistema de salud. Entón, hai follas de notificación que teñen un recorrido. Todo o maltrato pasa ao sistema de protección de menores. O sistema de protección de menores é a
por así decirlo, o organismo de profesionais que son os encargados de recibir todas esas notificacións e de cualificar o grado e investigar tamén o tipo de maltrato que se está a dar e realmente levar a cabo toda a investigación e logo decretar cal é o tipo de actuación que se debe de facer para solucionar ese maltrato. Un sistema de protección no que debemos confiar, aquí en Galicia pues, temos tamén ese número de atención á infancia, pero sí que é certo que nesta semana pasada, nestes días pasados, chegaron noticias moi negativas dese sistema de protección en Baleares. Tendes noticia de xeito interno do que puido ter pasado? É importante, a min tócame falar sempre destas situacións que é a parte máis negra da nosa sociedade, sobre todo cando estamos a falar de infancia, porque é a parte tamén máis vulnerable, pero hai que ter unha mirada positiva e unha mirada confiada. O sea, o sistema de protección de menores é un sistema que funciona, pero un sistema que está conformado por personas, como están conformados todos os sistemas. Entonces, obviamente, pode haber un fallo. É verdade que se hai un fallo no sistema de protección, é un fallo, as consecuencias son de moita gravidade, pero é un sistema que funciona. Quero facer unha chamada desde aquí a todo o mundo para que realmente teñamos esta consideración. Un sistema de protección de menores funciona, pero o sistema de protección de menores, como cualquier sistema humano, pode ter unha falla, unha brecha. Tamén creo que a noticia que se xurdiu en Baleares danos unha idea da capacidade tamén de cando hai un erro de actuar rapidamente, de detectar ese erro. Creo que eso tamén hai que ter esa consideración positiva. Isto que pasou e que non debería de pasar foi algo detectado e se actuou sobre isto rapidamente, non? Entonces, bueno, somos humanos, estamos suxeitos a un certo probabilidade de error e tamén por eso sobre o sistema de protección, igual que sobre outros sistemas, o sistema educativo, o sistema de saúde, operan controles que permiten detectar fallos, correxir o sistema e melloralo. Mónica Permuy, moitísimas grazas por acompañarnos nesta mañá dos días. Grazas a vos. Nos temos